Sempre partimos da base de que vou facer a casa, me teño que adaptar un pouco ao que me ofrezcan. Non, neste caso a casa se vai adaptar a ti. Todos queremos vivir nunha vivenda confortable, bonita como esta, pero non podemos pagar moito. Aquí o forte é que teñas encima a posibilidade de que sexa totalmente personalizada, é dicir, tes as ventaxas que tes na vivenda tradicional, é dicir, fago unha vivenda a medida, pero ademais consigues calidade e deseño a un prezo asequible. O sea, bueno, eso explica que estemos aquí, non? Tamén. O que chama a atención tamén é poder un pouco distribuir a gusto de cada un os espacios, non? De decir, bueno, eu quero un salón comedor máis grande ou máis pequeno, ou máis espacio nas habitacións, bueno, o tema de ter un vestidor, un pouco adaptándose ás necesidades. Son ilimitadas, é dicir, a distribución, o deseño, nos materiais, totalmente adaptado a cada persoa, gustos, necesidades. Sobre todo, estaremos de acordo no aforro. Hai aforro desde calquer punto de vista que vexamos a vivenda é aforro. Tardar o 20% en facer unha casa que iguala ou supera a calidade e que é exactamente igual de personalizable, o sea que vai ser a casa que ti queres feita a medida, é impactante. Se pensan como a min, eu vexome perfectamente vivindo nunha casa como esta no Morraz. Igual de impactante. Home, usas tú